No, foi complicado, ao final a primeira parte eles amarráronse atrás, foi complicado buscar huecos e todo, pero despois, cando tuvemos así unha oportunidade dunha contra e eso, conseguimos un hueco aí e despois xa dun cero xa se abriron demasiado, tuvemos varios e xa conseguimos rematar o partido. A verdade é que van ser equipos así porque ao final somos un equipo que todo o mundo quere batir, somos basicamente os que dicen que vamos a ascender, entón van ter sempre ganas e, bueno, vai ser así todos os partidos e vamos ter que achicar así. A ver, eu sempre dá igual, que sea central, que sea lateral, pero vou non dar igual todo, pero eu notome máis como lateral. Sí, a verdade é que eles son un equipo moi fuerte, tamén, sobre todo atrás, unha defensa moi boa, pero, bueno, vamos, ao final, a Moreira é moi grande, vai haber moito espacio para correr e imos conseguir ese hueco para marcar ese gol. No, hoxe sí, hoxe a verdade é que ganaron os tres, a verdade é que é maravilloso, que ganemos os tres, o juvenil, o Antela B e nós, é maravilloso, seguir sumando todos e conseguir os puestos máis altos.